Pois seguimos na mañá de Radio Culleredo, neste caso imos falar e moito, aínda que temos un poquiño de pena porque é a derradeira tertulia con Apen desta tempada, de esta campaña, bueno, como no fútbol, como nos curso escolar, como no cole, na 25-26. En setembro empezamos a 26-27, bueno, temos que chegar ao final porque chegan as vacacións, hai que ir collendo vacacións, e hoxe pois imos ter a derradeira das oportunidades de falar, pois por exemplo, con Diego, con Alex, con Lidia, con Carlos, con Anabela, con Miguel, que, por certo, eu teño que felicitarlles porque acertaron. Fixeron de pitonisos e pitonisas e o Depor subiu a primeira. Que tal? Moi bo día. Hola, bo Hola, buenos día. días. Noraboa por esas... Podedes poñer un programa na tele para ler a man ou para adivinar o futuro, porque, como dicíades prácticamente todos, o Depor subiu, eh? Sí, Sí, pero se llevan 750 sillas. Bueno, eso é outra cuestión. Eso é algo que había que analizar ben porque non se entende moi ben, pero bueno, é certo. Pero bueno, subimos, eh? Sí, Sí, o importante é que subimos, agora estamos en primeira e iso é bo pa o Deportivo e bo pa toda a cidade. E para a economía tamén de moitos Por eso negocios. digo. Sí. E logo, eso sí, si cada vez que suben temos que pagar todas as sillas que romperon. Bueno, pero eso é outra cuestión. A vos que vos parece? A min paréceme un acto vandálico porque estás destruindo parte do patrimonio do club o que en teoría sigues. E que vos parece? Eu dicía así, medio en broma, medio en serio, outro día enfadado, decía, eso tiña que pagalo, claro, non todos os socios que non teñen culpa, pero o clube ahora o ten que pagar, non sería o xusto que o repercutise nos carnés? A ver. A ver, debía... Se houbera cámaras o que... No, cámaras había, eh? Sí, bueno. Unhas poucas, unhas poucas. Pois E hai que viran quen foi e quen non. O tema é identificalos, pero virse se veu moitos quen eran. Pero bueno, como se identificas, no? Individualmente, ese é o problema. Bueno, ya. Eu sou un clube de verdade que poño, bueno, pois este ano 50 euros, vamos a ser 50 euros de máis a cada socio. Xa sei que pagarían xusto por pecadores, pero así para a próxima ninguén invade o campo e ninguén fai esas barbaridades. A mí lo que me parecía un plan grotesco es que dejaran entrar a los Riazor Blues en el partido de ascenso. Pero os Riazor Blues son unha peña máis. Lles podes, están como peña registrados, me parece. Sí, pero no, claro, non lles podes dicir que non, non? No dejan de ser hooligans. Claro, pero como non, sí, non, pero en certo modo Alex ten certa razón, pero claro, mentres non fagan nada e non teñan antecedentes, non lles poden prohibir a entrada a un campo de fútbol. Seguramente, Alex, moitos dos que arrancaron asientos seguramente non eran dos Riazor Blues, eh? No. Xa che digo eu que non. Eu No. quería dicir outra cousa, eh. Cando un equipo gaña un título ou un ascenso ou eso, en todos os campos ocurre o mismo. Bueno, pero que, a ver, que como dice moita xente, claro que é un día Porque a xente quere levarse algo do recordo. É que é un día cada 8 anos, pois, pero non xustifica nin a invasión do campo, nin por suposto que arranquen 725 Mira o asientos. caso do Paris Saint-Germain, o Bueno, eso xa é, bueno, Eso pero ao non mellor pasa. eso ao mellor ven porque no seu día houbo ao mellor cousas como as que pasaron aquí en Riazor e ao mellor non se actuou con contundencia alí en París. Digo eu, que sempre hai descontrolados, non? E non queren, non ten nada que ver que a afición sana o celebre, pero así eu, bueno, eu creo que non. Bueno, ao que nos interesa, que o Depor ascendeu, que é o bonito, non? Sí. Hombre. Bueno, pois teño que felicitarvos polo voso acerto, eh? E ahora que? Que ahora vos marchades, me deixades así un poquiño chorando. E que vou facer eu en el verán? Me vou de vacacións, pero claro, vos tamén iredes de vacacións, non? Sí. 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 Sí, claro que sí. Sodes dos que viaxades? Os gusta viaxar ou quedades por aquí? A mí me gustaría viajar. Te gustaría? Pero non vas viaxar en principio, non? No tengo dinero. Bueno, pero pois podes ir de excursión cerquiña, non? Por aquí. Galicia é moi bonita, non? Sí. Ou non? Pero bueno, a ti onde te gustaría ir? Tengo cinco o seis lugares que ir. Nada máis. <laughs> A ver, cal sería o que máis? A ti te dicen, a onde te gustaría ir polo menos unha Son vez? seis. A ver, pero di un, terás un favorito. Japón, por ejemplo. Ah. Uno de ellos, tengo son seis. Bueno, pero a ver, pois di os seis. Pues, a ver, para visitar a mis amigos. No, pero por orden, eh? Dímelos por orden, el orden que te gusta, de mellor a peor ou de peor a mellor, o que te gusta. Ah, bueno, pues Japón, Corea del Sur, Italia y luego para visitar a mis amigos, que uno vive en Málaga, uno en Canarias y otro en Argentina. Caramba, pois pues, tes que ahorrar un pouco, sí. Sobre todo Argentina que queda un, bueno, e Japón que queda un poquiño como a desmán, non? Non te sirve o coche de línea para ir, eh? <laughs> Bueno, pero o primeiro, o que farías primeiro, a cal irías primeiro? Se te dan a elixir, só podes ir a un este ano, cal? Muy Veña, difícil. veña. Nah, Pero veña. a Japón con mi madre. A Japón. Algunha parte de Japón concreta? Tokio. Por O qué? Osaka, por ahí. Por que todo o mundo decimos cando dice, te gustaría ir a Japón? Sí, donde? Tokio. <laughs> Es que yo desde los 8 años veo dibujos japoneses, entonces ahí está más o menos todo eso. Pero ti falas japonés. Seis palabras solo. A ver, a ver. A ver, cales sabes? Sayonara. Es decir, gracias, que es arigato. Sí. Muchas gracias, que es arigato gozaimasu. Hola, que es hola, buenas tardes, que es konnichiwa. Hermano o hermano es oni-chan, hermana es one-chan. Y luego me sé un insulto <laughs> leve que allí no se puede decir, que es vaca. Vaca. Vaca con B y con K. Sí, bueno, pero sona igual que en la vaca nosa, ¿non? Sí. Bueno, espero que non nos escoite un japonés a veces, oye, o que dijeron aí en Radio Culleredo, bueno, non vai a ser, ¿non? Un taco. Un taco gordo. No, Bueno, es un insulto leve. Como aquí que uno que empieza por T. Que no me decir la palabra. pues, tonto. Sí. Vale. Bueno, vale, bueno, un insulto leve. Bueno, non insultamos a ninguén, vale, pois non pasa nada. A ver, Como Carlos. Trump. Como? Como? Que dixo? Que dixo? Como Trump. E eso, ah, no. Pero eso non é un insulto. Por ahora non. O sí? Pa min é o que merece. Bueno, bueno. Non entremos en política hoxe. Hoxe non, que nos vamos de Hoy vacacións. Carlos, a onde te queres ir ti de vacacións? Tamén te queres ir a Tokio? Home, eu iríame máis cerquiña, iríame... De hecho, son as vacaciones que vou pasar, irei a Celeiro, pobo do meu pai, pois coa miña familia e cunha amiga. Estou ilusionado con pasar unos días de desconexión da rutina e da, aunque parezca un pouco <laughs> místico, da monotonía dos días, ver o que a actividade que desenrolo todos os días desde unha perspectiva un pouco diferente, non? Tendo tempo para valorar, para bueno, pasar o tempo con miña familia, con esta persoa que digo principalmente. Eso que din os italianos, o dolce facer niente, é dicir, ese poder descansar non facer nada, que din que hoxe en día hai que sempre que estar ocupado, pero a mí non, non é o que máis me gusta, non facer nada. Estar ocupado? No, Ah. <laughs> non facer nada. Non facer nada, eso é san. A ver, vamos por aquí. Miguel, a ver, Miguel, non sei se me escoita, que está compartindo Sí, o auricular escucho, Fran, te con Anabela. Miguel, onde se quere ir de vacacións ou onde vai ir de vacacións? Pues iré a pasar una semanita, algo así en Boiro, que me gusta mucho esa zona. Y bueno, y en el futuro, pues con buena compañía ir a Salou, a PortAventura, por ejemplo. Ah, iso desde de parque temático. Sí, el parque temático. Me gusta bastante las montañas rusas. A ver, El subidón de adrenalina. Eu non me atrevería. Eu creo que vou na montaña rusa e acabaría frenético. E sabedes que eu un día estaba no parque Warner e iba a subir a, bueno, a atracción del Coyote, que era unha especie de esas atraccións que te levan arriba de todo, logo caes. Non me acordo como se chama ese tipo Sí, de atracción. yo fui ahí y creo que se me paró el corazón. Pois mira, eu estaba convencidísimo de ir e antes iba coa muller e co fillo. E antes fuimos a unos desos tío vivos, pero que son, teñen uns columpios. E vai o tío vivo empeza a dar voltas e o columpio empeza a xirar tamén. Mareeime. <laughs> E dixen eu, esto non é o meu. E xa non subín a... Yo es que yo también me monté obligada por mi padre a esas montañas, esa atracción que sube para arriba y luego para abajo y da vueltas. La galaxia. No sé cómo era, pero te montabas en unos asientos hasta arriba, arriba, muy arriba de todo, que vías todo el parque. Sí. Y sé que luego bajabas, bueno, dabas unas vueltas y luego bajabas de golpe. Y yo, O sea, madre mía. una caída libre. Sí, Bueno, a quen lle lo gusta pasé fatal. adrenalina, a mí Y con Pues mi vértigo. Claro, solo Pues Fran, yo fui a la que tú me dijiste ahora. Encantado, ¿no? Y creo que se me paró el corazón. Pero se te parou pouco porque estás aquí, eh? Sí, estoy duro de pelar, Pero te gustó. Pero ahí sí que, Pero que el corazón iba mal. Gustouте, eh. Sí, te gustó, ¿no? Sí, a mí me gusta la adrenalina, sí. E a Anabela que está aí, lle gusta eso de adrenalina ou non? Bueno, son un pouco máis recatada en ese sentido. <laughs> Xa Máis lle teño tranquila. máis medo ás atraccións, sabes? Pero eres Pero tamén bueno. de ir a Disney e a esos sitios, ou Eu non? vou con el e vou de acompañante, me subo no que poido. <laughs> E o que non que se suba el, E non? o que non que se suba el Pero de todas maneiras tamén temos programadas para ir a Zarauz. Temos aí collidos no restaurante e no hotel de Arguiñano. Aí falamos de restaurantes, xa sabía eu que comer tamén vos gusta, eh? Sí, pois temos pensado ir 5 días, pero 2 días a dormir ao restaurante de Arguiñano. Ah, pero tamén se durme alí. Sí, ten hotel. Ah, non sabía eu. Sí, ten hotel. Temos pensado facer unha comida gourmet, dous desayunos e dormir alí 2 días e a ver que tal o pasamos. E te dice pola mañana, que dormiste rico, rico, eh? <laughs> Nos pon un perexil na porta. Oye, non estará Arguiñano por alí, ou sí? Sí. Pois non o sei, eu xa fun alí a comer un ano, a xente preguntaba por el, o que levan creo que son os fillos ao restaurante, sí, todo tinglao. Bueno, pois que turismo gastronómico tamén. Tamén. Bueno, e Alex que lle gusta irse de vacacións? Tamén irse lonxe, como decía Lidia, irse a un destino exótico ou aquí como Carlos e como Anabel quedarse máis por aquí? Nada, yo me quedo más por aquí, en plan, voy a ir al pueblo de mis padres, a Cariño. Ah, boa zona tamén. Sí, y nada, disfrutar un poco del tiempo, desconectar. E estar inactivo total, ¿no? Nada de estrés ni nada, estar Nada. descansando, ¿no? Exacto. Cal é o mellor día para vos, o mellor momento do día cando estades de vacacións? Eso de estar o mellor na hamaca ou na tumbona, sodes de playa, sodes de monte? Para min, por exemplo, é tomar o café pola tarde tranquiliñamente, ver a posta de sol e relaxarme moito. Eu tamén, eh. E Diego, que non lle preguntamos a Diego? Pois a min quedareime por aquí, por esta zona, pero gustaríame... Por Culleredo, por Vilaboa, polo Portazgo, por aquí por onde está a radio. <laughs> No, un poquiño máis lonxe, non? Sí. A ver, por donde? Non, pero non teño nada programado, pero nun futuro gustaríame ir a Atenas. Ah, e por qué? Por que Atenas Porque e non outra? paréceme unha cidade que ten moita cultura, moi milenaria, ten moitos monumentos que visitar. Pero vivo en Galicia e Galicia tiene moi mala cobertura en Santa Cruz e hai moi mala cobertura para ir allí. Cobertura, me refiero medios para ir. Tienes que coger un avión de aquí a Madrid, luego otro... Sí, é complicado. Sí. É complicado. Bueno, pero oye, se fai un esforzo, non? Sí. Ganas hai, non? Eu sí. Tío, entón eres máis de turismo cultureta, como di o outro, non? Sí, sí. E vos por aquí sodes máis de turismo de hamaca e de disfrutar. Carlos está ahora dicindo, sí, eu son de playa. Sodes de playa, decía, playa ou de monte? A ver, Carlos. Yo montaña, yo playa y piscina no. Nada, non? Ti nada Eu tamén de de xente monte. que te salpique, que se te tire aí a piscina, que te salpique, ni que te tire arena, non? Nada de eso. No, es que no me gusta. Bueno, A min gústame, por exemplo, ir á playa a darme un baño e non estar volta a volta co sol Asándote aí, non? Eso non me gusta, non aguanto. Tú eres de moito. bañarte nada máis. Son de bañarme, secarme un pouquiño ao sol e tomar cafés tranquilamente no bar da praia. Café o que haxe por alí, non? <laughs> Sí, Miguel, e Miguel é máis de playa, de A mí lo campo. que me gusta bastante es la piscina, porque en la playa hay mucha arena. Ah, pero bueno, te tomo, pero eres de Entonces, bañarte, ¿no? Cuando lo que no me gusta es que. Sales del agua en la playa y te sientes encima de la toalla que está lleno de arenas. Claro. Y tienes esa sensación de todas las arenas en el cuerpo, no me Claro, gusta te las mucho. llevas. Sin embargo, la piscina no hay arena y no... Llegas a la toallita y está Sabes que lle bien. vexo eu á piscina de malo? Que está todo o mundo da piscina e é un auga que non se move. Me dá un pouco de repelú. Mira que me gusta a mí la piscina, eh? Pero Pero me dá un pico de repelú, como de sabes o que che quero dicir, no? Todos saben lo que estoy dicindo. Sí. E como no, que somos demasiados en el mismo agua. Non sei se me digo. E cuando chego a una piscina, está la piscina calentita, como que non me gusta que esté fría. Yo cuando iba a la piscina de aquí de hacia Dama iba a los Chorros a sentarme y ya está. Está moi ben eso tamén, sí. Tamén Los facía chorritos. eso. Sí. Lo de los chorros está bien. O sea, sodes de turismo de spa tamén, ¿no? De ir a un spa e disfrutar. Antes nos decía Lidia, bueno, pois eu iría a Xapón. E a vos non vos preguntei, me dixestes donde ides ir, pero donde vos gustaría ir? Ese viaxe soñado. Claro que non teño pasta, bueno, é igual. Si puiderades, si vos toca unha lotería destas indecente que con moita pasta, a donde irían, por exemplo, Miguel e Anabela? A viaxe soñada, ahora me dicen uno a un sitio, outro a outro. A ver. Yo con Anabela, si se puede gastar dinero, a Venecia. A Venecia. Qué bonito, Sí, Anabela. Con el barquito ese especial. Las góndolas, ¿no? Góndolas. Sí, en un restaurante bastante chic por la noche, porque los restaurantes allí abren. Yo estuve en Venecia un día y hay restaurantes que solo abren por la noche. Moi bonito, Bueno. sí, é moi bonito. Y visitar un pouco esa zona. E Anabela está de acordo con ese Sí, tour a eu Venecia? estou de acordo, sí. É un das viaxes que temos pendientes, desde logo. Pois aí hai que aforrar pasta, eh? Bueno, non moita, que hai outros destinos máis caros. O de Japón, ese sí que é caro. Pero bueno, un viaxe bonito, eh? Bueno, oye, por que non algún día se vai facer, eh? E Alex, a onde lle gustaría ir ese viaxe soñada? Yo a Japón. A outro a Japón. É que non me extraña, eh? Eu estou de acordo. Por qué? Hombre, por la cultura, las artes marciales, bueno, todo en general. Sí, Todo. yo también estoy de acuerdo. Yo por la cultura, por las costumbres, por aprender. Y aparte por los dibujos japoneses y tal. E a gastronomía Y que están por la aí. gastronomía Aí tamén. hai alguno E la que está dando la chuletilla. A ver, a gastronomía vos atrae a comida Sí. de Xapón? Sí, yo probaría algunas cosas, sí. Sí? Yo todo. Sí. Sí. Yo mucho probaría. Tú sí. E ti, Yo todo. Menos yo lo picante, probaría. Eu tamén, eu tamén. E Diego? Esa viaxe soñada, Atenas. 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 Tú eres moi da historia, non? E da Sí. Sí. Xa viches Roma? Tiveches a sorte de ir a Roma, No, no. pero Roma tamén, Roma tropezas cunha pedra, lle das unha patada a unha pedra e resulta que a pedra Sí. é milenaria, é tremendo. E a donde lle gustaría ir a Carlos así unha viaxe, aparte de ir aquí cerquiña, de disfrutar, pero esa viaxe que todos temos, que faríamos polo menos unha vez na vida? A min non me gustaría ir a ningún sitio en especial, non gustaríame que disfrutar das vacacións que teño, do tempo que poda pasar ca miña familia e poder estar o máis a gusto posible, pois eso, tomándome un cafeliño, vendo a posta de sol, recopilando un pouco as cousas que fixemos durante todo o ano, plantexándome, deixando que a cabeza me voase libre, sin ataduras, vamos. Vamos, home tranquilo, como la película, sí, señor Tranquilísimo. Un home equilibrado, sí, señor. Sí, Miguel, sí. Yo empecé a viajar cuando me vine aquí para España, porque antes vivía al extranjero y en verano las vacaciones era venir aquí al país y visitar a la familia. Sí que antes España eran as vacacións. España era las vacaciones con la familia y todo eso. Y ahora desde que vivo aquí en España empiezo a viajar a otros sitios y estoy descubriendo otros sitios también. O que me queda moi claro tamén é que aquí temos, non digo en España, mesmo en Galicia temos moitos lugares que ver, e mesmo polo que dicíades vos antes, falabades antes de alguén dixo de Cariño, todo de lugares de aquí cerca, non? Que son moi bonitos, e ao mellor non os coñecemos tanto, non? Eu quería destacar que hoxe non está un compañeiro que soe vir, que é Rafa, porque está en Berlín. Outro viaxeiro, entonces. Sí. Está alí por non está por traballo, está porque No, por está viaxe. por placer. Bueno, tamén é un destino bonito, non? Sí. Así de Europa, cal vos parece? Ti xa sei que me vas dicir Atenas, pero cal vos parece así o lugar máis bonito de Europa? A cidade máis que chama máis atención de Europa? Eu teño unha favorita, eh? Cal sería? Yo tengo dos, porque mi, no, mi hermana tiene un novio allí, que es de allí, Italia. Pero algunha cidade en concreto? Génova. Génova. Para min Ámsterdam. Teño o placer de haber estado alí e gustaríame moito volver. Sería un sitio ideal para tomarme esos cafeliños tranquilamente. Bueno, también me gustaría volver a París. A París. Que ya fui. Sí. París, París. Eu voto por París, aínda que me gustaría Sí. coñecer outras. Y tengo dos anécdotas. E logo? A ver, a ver. A ver, Se poden contar? Sí, aunque mi madre me va a matar por una, pero bueno. A ver, a ver. Mientras los demás íbamos delante, que éramos 10 personas de la familia, y mi madre iba con mi primo menor, o sea, menor, más joven que yo. Y me acuerdo que había un trozo de acera levantado y mi madre hizo, o sea, se cayó, hizo el espagar y se quedó ahí encajada. Y claro, lo único que le socorrió fue mi primo. Y luego los demás que lo vimos que no venían con nosotros. Pero ningún parisiano se levantó. Vale. Y luego, ¿Y cuál es la otra? En Disneyland París, cuando fuimos al parque, yo quería ver a las princesas, pero las princesas estaban encerradas en un sitio que había que pagar un montón de dinero, más Había que aún, rescatarlas. mayores. Había que pagar rescate. No, es que había que pagar no sé cuánto dinero era por adulto y só podías estar como 2 minutos ou 3 con ellas. É o malo de moitos parques ao saír de España moita xente nos damos conta do nivel económico que hai por aí e como están os prezos. E moitas veces nos queixamos de como están aquí. Viaxar é caro. Antes decía, por exemplo, Anabel, Lidia foi a primeira que dixo que sí, a mí me gustaría viaxar, pero non teño cartos. É que, a ver, é que hai que aforrar moito para viaxar, eh? Yo quería comentar de que Disneyland París es carísimo. Es más accesible la Warner y Portaventura, ¿eh? E aparte que a Warner e Portaventura están aquí en París tienes que ir como mínimo para Disney tes que ir ou a París ou a Orlando, a Estados Unidos, que ahora creo que hai outro máis, me parece. Sí, Alex, que creo que querías decir. Yo fui como tres veces ya a Disneyland París. Tres? Sí. Eu fun a primeira e xa me chegou. No, es que yo la última, en plan, es cuando pusieron la caída libre. La primera vez me acojoné, pero después dije ya, va, venga. Venga, ala. Repetimos. A ver, valiente, eu non son capaz. Eu non son capaz. Eu fun dúas veces. Unha primeira, lembro unha viaxe coa Diputación, que tivemos a sorte de Radio Culleredo de ir, e a outra xa fun a nivel máis privado, e fun a Disney porque levaba un neno que senón non iba a Disney. Me parece que París, por exemplo, ten moitísimas cousas máis que ver e perdes un día enteiro nun parque temático, que non é broma, eh? Perdes un día entero. Sí. Sabedes onde iría eu? A Nova York. Aparte de volver a París, que xa Pois fun dúas ahora tes un voo directo Galicia, Coruña Sí, Coruña Nova York. O malo Santiago Nova York, sí, Santiago Nova York. Sí, o malo é que aparte do voo, que será carísimo, <laughs> hai que pagar a estancia. E ademais Nova York para min non é ir 3 días nesas ofertas de 3 días ou 3 noites, 2 días, non. Nova York, bueno, como todos os viaxes, eh? Roma non a visitas en 2 días. Eu estive en 4 e me quedaron un montón de cousas. París, igual. Londres, igual. É dicir, ten un montón de cousas. Si te gusta viaxar e ver, e aparte, vos sodes, a última pregunta xa. Home, mira, vos vou a facer unha pregunta porque na miña familia eu son máis de ir aos sitios, ir a tres ou catro, pero disfrutalos, non ver todo rápido. Vos que sodes de velo todo en 2 días ou de disfrutar e se me queda algo por ver pero non o vin así con calma, pois non o vexo. Neso coincidimos, porque a min tamén me gustaría moito conocer Nueva York, non? Pois vamos xuntos, eh? Falamos, vamos. Podemos ir xuntos Sí. O caso é que me parecería un viaxe que necesitaría bastante tempo para... Como mínimo 15 días, Carlos. Como mínimo 15 días e como mínimo 30 e non darías <laughs> coñecido todo o que... Pero nos temos que ir a vivir alí, entón. Así, <laughs> temos que alquilar un piso porque se vamos estar 30 días... Pois pasar unha temporadiña alí Sí. non estaría nada mal. Quen Tomando uns cafés, non? Tomando os cafés, Oh, por suposto. E alí hai sitios para tomar café, pero Bos. Pero vos, pero vos. Con Carlos negociamos, falamos. Vale. Lidia. No sé, ya se me fue la cabeza, nada. Bueno, pero que digo eu que viaxar é caro, pero... Sí, pero yo pasaría... O sea, yo iría, pero con más días para Claro. descubrir, pasar el tiempo. Claro, para disfrutar, para ¿verdad? disfrutar, sí. Yo en las vacaciones lo que no puede faltar es mi café. Otro cafetero. Bueno, yo vi un documental que el que donde toman más café es en Holanda. Así que los cafeteros que se vayan a Holanda. Si Habrá que ir a- queréis un buen café, el mejor del mundo es de un animalito que lo caga y después hacen el café. Está moi Allá pagado vosotros. ese café é moi caro. Sí, ese sí, café, é o máis caro do mundo, digo. Sí, non me acordo que animaliño é, pero sí, xa, sí, un documental eu unha vez. Sí, Anabela tamén de cafés, ou café lle dá De igual? moitos cafés, sí. Ah, bueno, vexo moita sintonía Por aí. eso digo Holanda, que yo vi un documental que vayan a Holanda pa cafés. Alex, ti eres dos que cando viaxa ve todo de golpe rápido ou non? Me tomo mi tiempo. Bueno, me parece boa cousa. Non lle preguntamos a neste caso a Chema, que sempre está aí a voz en off. <laughs> Non lle preguntamos, pero a Chema tamén lle gusta viaxar e sobre todo lle gusta descansar nas vacacións. E a Chema lle imos a agradecer tamén porque el o alma que está aí sempre detrás, está aí sempre pois levando, traendo, animando, anima a Diego, a Alex, a Anabela, a Miguel, a Rafa que hoxe non está, a Lidia, a Carlos e todos os compañeros e compañeras. Creo que non sei se me falta algunha compañera que pasou algunha vez por aquí, pero bueno, me falta algunha. Begoña. Begoña, creo que tamén pasou por aquí outra compañera que estivo aquí tamén na radio, que tamén pasou algunha vez. Non sei se este ano, pero bueno, todos os que pasaron por Berta. aquí. Sí, como? Berta sería. Sí, pode ser, sí, tamén. Bueno, a todos os que pasastes este ano, aínda que vos sodes os habituais, vos agradezco que viñerades e vos pido que se queredes, vos convido a que viñades o ano que vén. O Sin curso que vén. problema, Fran, Sin con mucho problema. placer. Con mucho gusto. Mucho Con muchas gusto. ganas. E Muchas ganas. falaremos do Deportivo en primeira. <laughs> A ver se os gustaron Se as puede. fichaxes do verán. A ver, eh. Eso xa é outra cousa. Eso xa é outra cousa. E se os gusta o entrenador ou se ao mellor en esas alturas xa hai que cambiar de entrenador. Xa veremos, xa falaremos. Moitísimas gracias a todos. Bueno, que disfrutedes desas vacacións. Moitas Gracias. gracias. Sí, Fran.